A Deputación de Lugo está en contacto coas persoas que fixeron reservas para viaxar en catamarán pola Ribeira Sacra para devolverlles o importe do billete ou cambiar a data. A nova tempada das rutas polo río Sil e Miño, que comezaría esta fin de semana, suspendeuse de xeito temporal pola crise sanitaria do coronavirus. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, agradeceu ás persoas que reservaron praza para desfrutar dos paseos fluviais a súa confianza co desexo de recuperar pronto este servizo xunto ao resto da ampla oferta de lecer. Para aclarar calquera dúbida ao respecto, a institución provincial pon a disposición o número de teléfono 982 26 0196 en horario de mañá.